Esta mañá o alcalde José Ramón Romero e a edil de Medio Ambiente Olga González visitaban o lugar de Vilariño, onde vende instalarse o novo punto limpo móvil. Con este son xa 3 os puntos móviles dos que dispón o concello, que están a rotar por todos os núcleos de poboación das distintas parroquias. Con el o executivo local pretende favorecer a reciclaxe. Estámoslos poñendo polos diferentes núcleos do concello, polas diferentes parroquias, e hai 3 agora mesmo, é para recoller os pequenos enseres, teñen 7 bocas diferentes para pilas, para bombillas, todo tipo de residuos pequeniños. Rotámolos cada 15 días e xusto antes de rotalos faise unha medición de todo o que se recolle, porque hai que facer un informe técnico de todos os residuos e do peso que cada un deles leva. Unha medida para acercar a todos os veciños ao reciclaxe, independentemente que temos o punto limpo que está aberto toda a semana menos os luns. Dende aquí recordar aos veciños e veciñas de Boiro que teñen a súa disposición o punto limpo para botar aqueles enseres e tamén que teñen un número de teléfono habilitado para aqueles voluminosos que necesiten ser recollidos preto dos seus domicilios, que chamando con cita previa lle dirán o día e a hora en que teñen que sacalos, para non deixalos depositados, como vemos moitas veces, polas nosas estradas, non? A adquisición deste novo punto limpo móvil foi posible grazas a unha subvención da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático para o financiamento de actuacións en materia de residuos de competencia municipal, cofinanciadas polo Fondo Europeo, no marco do Plan Next Generation.